Renfe vai permitir subir aos seus trens cans de ata 40 kilos con praza propia e xunto ao dono. Unha medida que alegra a gran parte da poboación. Ata o 93% dos españois considera a súa mascota un membro máis da familia e moitos non estaban de acordo con ter que levalos en gaiolas de transporte. Ah, lo veo muy bien. Uno más, claro que sí. En realidad, como si fuera uno más de la familia. Entonces tienen derecho también, yo lo veo bien. Moito mellor que os pobres metidos coas maletas. Calculase que xa hai case 2 cans por cada neno no noso país. Pero non todo o mundo cree que esta medida vai a ser boa. A moitos non lles convence a idea de ter mascotas ocupando o asento do lado nunha viaxe. Efectivamente, si é que pode ensuciar, pode estar ladrando, non tiene educación. Ui, bueno, quedou clara a idea, non? É un asunto que ten tantos defensores como tamén desperta suspicacias. A ver, no tren poderán viaxar, Bernardo, pero hai normas, non? Sí. Cada tren contará cun vagón pet friendly, que se chama, é dicir, apto para mascotas, que admita mascotas. E só poderán viaxar 2 cans grandes por tren. Terán que ir no asento da ventá ao lado do seu dono e cunha correa non extensible de ata 1,5 metros. Ademais, levarán o bozo tanto na estación, no embarque e no desembarque. Ademais, será obrigatorio levar a cartilla de vacinación ou o pasaporte europeo do animal en vigor. E ao mercar o billete, o sistema reservará automáticamente 2 asentos contiguos. E nos trens de alta velocidade haberá que pagar un suplemento de 40 euros pola nosa mascota. Renfe facilitará unha funda pro asento e tamén unha alfombra pro can. E tamén pide que os donos leven un pequeno kit de limpeza por se hai algún imprevisto durante a viaxe. Ese kit pode levar empapador, toalliñas, bolsas ou mesmo un spray desinfectante. E quen non poderá subir? Os cachorros de menos dun ano, os cans de razas potencialmente perigosas, nin as femias en celo. Recollemos impresións ante a medida. Como se acolle na rúa, Óscar? Aí tedes esos ladridos de alegría que está ladrando aquí Neua porque ten unhas ganas tolas de viaxar en tren e por fin vai no poder facer, Pablo. Sí, por fin vai no poder facer. Non coñece todavía o que viaxar en tren e a partir de agora parece que vai ser posible. Vai ser posible por fin para os cans deste tamaño porque ela non podía viaxar nin en transportín. Non podía, porque hasta agora só podían viaxar os cans de 10 kilos ou menos dentro dun transportín. Pero bueno, a partir de agora, pois, parece que sí que vai ser posible que podan viaxar todos. Agora é posible e xa non teñen que ir metido nun transportín, agora van metidos nun coche, nun vagón para os cans, iso é unha fantasía. Sí, en principio van a adaptar unhos vagóns para que podan compartir cos donos, para que a xente poida levar consigo o animal. En teoría hai que unhas medidas especiais para os cans, teñen que ir con bozal, teñen que ir levar o material xusto para por si ensucian. Unha correa como esta, por exemplo, non extensible para que poidas ter ben amarrado. Exacto, para controlar o can, xa que son cans moi grandes, pois que non causa ningún problema, claro. Incluso para a xente que está na casa moitas veces que son así os máis repugnantiños dos cans que din, pero van deixar todo sucio, vos tamén levades un kit de limpieza. Exacto, sempre hai xente que é un pouco contraria a estas cousas, pero bueno, para esas cousas tamén está o civismo e que a xente poida viaxar tranquila, cómoda. E sobre todo separar tamén, non? Porque que os cans vayan ter o seu propio vagón xa indica que hai unha predisposición a que os cans viaxen cómodos e tamén a xente. Tamén, pois tamén para a xente que poida ser alérxica, que poida ter algún tipo de reticencia cos cans, pois tamén ten a súa posibilidade de viaxar separada, claro. E sabes que vas ter que pagar, por exemplo, nun AVE, se queres viaxar nun AVE, son 40 euriños de suplemento. Sí, pero bueno, págase con gusto a veces, porque ao final tamén é unha maneira de promover o transporte público, xa non fai falla utilizar tanto coche, por o medio ambiente tamén no futuro, pois é unha cousa que vai vir ben. A verdade é que sí, que os cans e os humanos xa podamos viaxar xuntos en o transporte público, que non faga falta transportins e que poidamos levalos como os levas ti, é estupendo. Así que Néboa está así de contenta, compañeiros, celebrando para viaxar en tren con todos vos.